Máis de 200 voluntarios despregáronse na xornada de hoxe polas rúas de Pontevedra. O obxectivo, conseguir fondos para a Asociación Española contra o Cancro. Hoy es un día importantísimo para nosotros, fundamental el hacer investigación, prevención y después cuidados a los pacientes. Como somos muchos, yo pido solidaridad, porque hoy le tocará a uno y mañana a otro. Sería maravilloso que todo esto estuviese cubierto por los gobiernos, pero cada uno, o sea, no pueden llegar a todo y nosotros estamos aí. Actualmente o cancro é o problema sociosanitario máis importante no mundo. Un de cada dous homes e unha de cada tres mulleres padecen a enfermidade. A Asociación Española contra o Cancro ofrécelles axuda en todo o proceso, incluso co préstamo de material. Y les acompañamos psicológicamente, les acompañamos con ayudas también de los trabajadores sociales, que, bueno, pues los papeleos a veces no todo el mundo se desenvuelve bien. Tenemos casi 200 camas ortopédicas. Yo quiero que esto la gente lo sepa, porque a veces, claro, no lo saben y se compran una cama haciendo un esfuerzo enorme, y que sepan que nosotros tenemos y que es todo gratuito. Outro dos recursos que ofrece a asociación é un teléfono gratuito Infocáncer, que funciona 24 horas os 365 días do ano, atendido por profesionais. Te va a recibir un profesional, te va a ayudar y que la gente no se sienta sola. Porque yo no sé si sabéis que en Galicia hay casi 5.000 personas, en la provincia de Pontevedra, no en Galicia, en provincia de Pontevedra, 5.000 personas mayores que padecen cáncer y viven solas. Entonces, es un reto que tenemos aí. Para manter todo este mecanismo en funcionamento é fundamental o traballo dos voluntarios. Todo un exército de persoas que entregan á asociación o seu ben máis prezado, o seu tempo. Ser voluntario, yo soy voluntaria, da muchas más satisfacciones que lo que tú aportas. Así que animo a todo el mundo a participar hoy, cada uno con lo que pueda, buenamente, y también a hacerse voluntarios. Lo que hago sé que va a buen fin, pa la investigación, pa los enfermos y todo, y pa familiares de los enfermos, y todo es gratuito. Sole leva colaborando coa asociación máis de 25 anos, un tempo no que coñeceu numerosos casos de enfermos que deixaron pegada nela. Por ejemplo, una señora que se acaba de morir ahora, casi con 100 años, se quedó con su piso gracias a la asociación, que de aquella no había los medicamentos, no daban los medicamentos, que había que pagarlos, pues se los pagó la asociación todos. Y después otra chica, casa, alquiler, luz, agua, de todo. Y atendiéndola médicos y psicólogos y de todo. Por iso a súa vontade de colaborar coa Asociación Española contra o Cancro se mantén firme a pesares dos anos, apoiando un labor que, insisten dende a entidade, non sería posible sen a axuda de toda a cidadanía.